O pasado 15 de outubro, os montes arousáns non conseguiron fuxir das lapas. A última hora da tarde un lume declarábase no monte Saiar. Rapidamente se estendía ata a zona de Coaxe, en Catoira, deixando tras de si unha imaxe difícil de esquecer. A día de hoxe, ademais das consecuencias máis visibles, a terra continúa resentíndose. Pois a situación dos montes agora mesmo é que dado a forza da intensidade dos lumes destes últimos lumes, pois penetraron moito no suelo, entonces o que se está facendo agora mesmo é intentando recuperar o suelo con retención de agua a base de aporte de materiales, palla, ou donde é monte arbolado, como xa solta moita cícula e follas, xa axuda a retención de agua. Nesta tarefa están a traballar moitas das brigadas forestais da Xunta de Galicia. En concreto, na área de Coaxe son 5 os brigadistas que se dedican a esparexer kilos e kilos de palla polos montes afectados. Un xeito, explican, de evitar a escorrentía. Perde a capacidade de absorción e, ademais, ainda que veu unha chuvia moi suave, hubo momentos puntuales que foron moi fuertes, entonces eso que provocou que o terreno non absorber a agua e que arrastrara hacia as vaguadas. Agora mesmo estamos soltando palla, repartindo palla, para evitar que os arrastres de cenizas e arenas incluso. Con este primeiro paso dado é importante chamar á calma. Entre os concellos de Caldas, Valga e Catoira foron 1069 as hectáreas de monte queimado. Agárdase que moitas delas rexeneren por si mesmas. Habría que sacar a madeira porque senón sería un foco de enfermedades a largo prazo. Inda que non se debe actuar moi rapidamente, sí que se debe sacar a madeira dos montes polo tema de plagas e despois intentar, donde regenere de arbolado adulto, esperar a regeneración e se non en 2-3 anos, donde non hai arbolado xa, pois plantar, repoboar. Frondosa, donde o suelo non sirva, con piñeiro ou permeiro en frondosa. O que está claro é que o monte tardará anos en recuperar a imaxe que tiña antes de ser pasto das lapas, un proceso que pode prolongarse ata 30 anos. No seu plan forestal para este monte do futuro, a Xunta aposta polas especies arbóreas autóctonas, dotando a Galicia dunhas 54.000 novas hectáreas de frondosas e limitando a expansión do eucalipto, cun proxecto que busca garantir un monte ambiental, económica e socialmente sustentable.